nun 90%. Aproxímase a celebración de fin de ano que cada vez conta con máis propostas máis diversas e adaptadas a todos os gustos. Nos presentámosles tres opcións diferentes: un pazo rural, unha discoteca de Ordes e un parador, o Hostal dos Reis Católicos. O ritmo de reservas é xa nos tres casos superior a de anos pasados. Di Xavier Goyanes que despedirse do 2009 entre pedras que viviron máis de 300 cambios de ano, ademais de ser unha opción elegante, marca os propósitos do futuro. Cando empeza o ano, o primeiro que ves é a amplitude de miras, ves o paisaxe galega. E iso te dá, digamos, que os plans para o ano e os propósitos sempre son moito máis abertos, sempre son moito máis democráticos, sempre son moito máis, digamos, expansivos. Entón, esa é quizá a diferencia que a festa na cidade, que sempre é máis abigarrada. Claro que quen fala é o anfitrión desta casa grande do Bachao, que pendura o cartel de completo dun ano para outro. Por menos de 200 euros, a oferta inclúe aperitivo de benvida, cea especial, cotillón e chocolate con churros do amencer. Totalmente diferente a proposta dunha macrodiscoteca como a LP45 en Ordes. Nestas festas de fin de ano mandan os decibelios, que aquí estarán orquestrados por 2 DJs. O ritmo de reserva de entradas é xa superior de anos pasados. Este ano abriremos a unha da mañán, da madrugada. Entenderemos a partir das 3:30, 4 uns DJs invitados, que é a parte importante, que é DJ Magán e Josepo. Son os bons animadores da festa, que creo que a xente lle vai gustar moito. A entrada custa entre 15 e 20 euros e inclúe servizo de autobuses a primeira hora da mañá. Soan xa as campás do Ano Santo e no Hostal dos Reis Católicos teñen un 95% das prazas ocupadas para darlle a benvida o máis preto posible. Supoñemos que é o efecto do Xacobeo, non? De vir a inaugurar o Xacobeo aquí a Santiago, pero sí que a evolución foi moito mellor que o ano pasado. Mais ou menos casi un par de meses antes xa tiñamos un 70% de ocupación xa previsto, non? Agora ben, recibir o 2010 entre suites e comedores reais do século XVI ten un prezo que oscila entre 360 e 585 euros.